A Xunta de Galicia adquirirá unha superficie de 15 hectáreas no ámbito do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa por un importe de 242.000 euros. Así o anunciaba hoxe o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, tras asinar o acordo co representante da Comunidade de Montes Veciñais e Mancomún de Cristimil e a Torre, Modesto Rodríguez, propietarios dos terreos. Por fin, coincido contigo, hoxe se fai historia, non? E se fai historia e se fai xusticia. Eu creo que chegamos a un acordo moi bo para as dúas partes, cando suelen decirse, eu que son terra de tratantes, suele decirse que cando o trato só é bo para unha parte non é bo trato, non? O trato é cando é bo para as dúas partes, e isto non é só que sexa bo para a Comunidade de Montes, non é só que sexa bo para a Xunta de Galicia, senón que é bo para Galicia, non? Porque apuntas ti, aquí estamos ante un espacio que ten un valor patrimonial incalculable, temos uns dos xacementos arqueolóxicos máis destacados non só de Galicia, sino posiblemente de toda España. Temos unhas instalacións maravillosas, non? Tal e como explicou o representante do Goberno galego, o Parque Arqueolóxico conta cunha superficie total de 20 hectáreas, das cales 15 pertencen a esta comunidade de montes. Non tiña sentido que este castro este así parado. Entonces, agradezolle a Modesto, a todos os veciños de Cristimil e a Torre, a súa vontade de chegar a un acordo, a súa vontade tamén de xenerar paciencia, porque a veces a administración pública non temos a axilidade que a veces os veciños requiren, pero eu comprometíme con vos hai tempo de que tiñamos que chegar a un acordo, petaríamos en todas as portas, fun a Santiago 3 ou 4 veces, a miña parte aquí foi máis mediadora, sempre me puxen de lado dos veciños, dixen ao anterior conselleiro, a Xunta poderá dicir o que queira, se os meus veciños dicen arre, eu vou con eles. Teño clarísimo que para min o primeiro son os veciños, e hoxe faixe xusticia, e hoxe o principal motor que ten este concello, pois esperemos que bote a andar. O castro de San Cibrao de Las, situado a uns 20 km de Ourense, nos termos municipais de San Amaro e Punxín, conta xa co máximo réxime de protección como ben representativo do patrimonio arqueolóxico de Galicia, o terse iniciado en maio deste mesmo ano o expediente de incoación para declarar o conxunto como ben de interese cultural.